corte máis apropiado, este que podedes ver aquí a vosa esquerda, que como vemos, a veta está completamente perpendicular e non se deforma en absoluto. Vai por aí unha cuña de violín, pasa a cuña de violín que está dando voltas por aí. Como vedes, bueno, aquí aparecen distintos defectos que poden aparecer nas madeiras. Entonces, claro, un instrumento leva unhas madeiras moi finas, 2,5 milímetros, 2 milímetros, hai que seleccionar moi ben todo. A madeira, a belleza da madeira, as súas propiedades tecnológicas e pois o corte que facemos no árbol. Aquí temos distintos tipos de corte. Este corte, por exemplo, se valería para facer muebles, ou este tamén valería para facer muebles, pero non para facer instrumentos. Para facer instrumentos queremos este aserrado variar, que falla a fibra sea perfectamente perpendicular ao sentido do corte e dalle a máxima estabilidade á madeira. A zona que aproveitamos do tronco, non aproveitamos do tronco, se podemos ver un despiece, esta zona máis exterior está a corteza, a albura, e pois está o duramen e o cerne. Entonces, para facer unha peza para unha tapa ou para un enroscado dun instrumento, dices que, bueno, pues se tedes 10 centímetros ou 12 centímetros de madeira que necesitas, vale, un árbol de 12 centímetros, non é así, porque un árbol, se necesitas un trozo así, este trozo de albura que vas a desperdiciar, este trozo de duramen que vas a desperdiciar, é o doble do árbol, non? Porque teníamos que abrirlo ao cuarto, desperdiciar o cerne, desperdiciar a albura, e quedarnos con este trocinho de madeira que estaría máis ou menos por aquí, por aquí, este trozo de madeira. Sería o esto se desperdicia e o cerne se desperdicia. Non sempre se desperdicia, cada un fai o que quere, pero, bueno, o mellor é esa parte do árbol, que é a máis estable. E cando se saca do tronco, igualmente, non vale cortar aquí a rente da raíz e cortar aquí a rente das polas, porque en que aquí arriba teñamos o nudo, cortemos xusto por debaixo do nudo, as fibras da pola, as fibras deste nudo están tirando polo menos 40 ou 50 centímetros xa veñen abaixo, sabes? Non veñen xusto do nudo, as fibras veñen eso, de 30 a 40 centímetros máis abaixo, en a raíz igual, entonces habría que cortar o tronco a uns 40 centímetros da raíz e a uns 30 a 40 centímetros de onde empezan as ramas. Esta parte central sería o mellor. Bueno, para nós que facemos os instrumentos sería o solmeillo do árbol, o máis exquisito. Bueno, despois dentro do instrumento, o timbre que teña o instrumento, a sonoridade, depende de moitísimas cousas, depende do volumen de aire que hai dentro, da geometría que teña o instrumento, pero o que máis vai afectar é a tapa armónica e o barraje que teña esa tapa armónica. O instrumento non se pode deixar completamente desnudo para dentro, porque senón a tensión das cordas, a tensión que hai na ponte, o teclado, a mando músico encima, acabarían deformando completamente, é necesario colocar reforzos. Entón, o problema é onde colocamos esos reforzos. Según onde os coloquemos, vamos a potenciar as frecuencias ou a frenadas. Variando a posición deses reforzos e a forma dos reforzos, podemos conseguir instrumentos con un timbre ou con outro timbre. No tema das barras armónicas hai moitísimos modelos. Cada maestrillo ten o seu librillo, por así decirlo. Aquí temos este, por exemplo, este é un tipo de barraje, por un exemplo de unha guitarra, porque é onde máis se experimenta. Este é un tipo de barraje en forma de abanico, moi típico das guitarras españolas. Este, por exemplo, fixo outro tipo de barraje, o que construiu esta tapa, tallou as barras, non son reforzos pegados de outra maneira, son escarbados no abeto e as propias barras talladas no abeto. Este outro exemplo, este é moi utilizado
pouco máis liberado na zona dos graves, como para conseguir máis potencia no grave, non? Parece que os agudos se manifestan mellor cando as tapas son rígidas e os graves se manifestan mellor cando as tapas son blandiñas e poden moverse. Aquí non. Aquí outro tipo de barras diferente, en vez de este aquí las curvas, las rectas, nesto das barras, eso, non hai, científicamente non hai nada científico que che diga, pois a barra de 10 centímetros colocada nesta posición non sona ben, non funciona así. Cada artesán vai desarrollando o seu propio barraje, coa experiencia, vai te levando a un camiño. Despois os instrumentos sempre se poden equilibrar, non depende só de unha cousa, porque podes utilizar cordas con máis tensión ou cordas con menos tensión, cordas de nylon, de metal ou de tripa, podes utilizar pontes máis grosos ou pontes máis finos. Entonces, ao final, facer un instrumento é un equilibrio de un montón de parámetros, pois eso, cada un ten que ir probando, experimentando con distintos tipos de barrajes, hasta topar o son que el desesa. Aí todavía non me outra cosa que se fai para estudiar a sonoridade das tapas son os modos de vibración. Os modos de vibración, aquí aparece unha tapa de violín. Se nos poñemos unha tapa de violín, por exemplo, esto mismamente, cualquier cousa, ¿no? La soportamos sobre unhas gomas, sobre unhas pezas de espuma que permiten a tapa vibrar libremente. Debaixo colocas un altavoz porque se fai un barrido de frecuencias. Por exemplo, este é un instrumento que ten unha tesitura, a nota máis aguda, a nota máis grave. Por arriba vou enseñar unhas virutiñas que poden ser de corcho ou de metal, algo que poida moverse e desplazarse facilmente, e faz un barrido de frecuencias. E vas a descubrir que as distintas frecuencias, as virutas non se quedan espalladas de calquer maneira. A tapa vibra en unhas zonas e en outras zonas se queda rígida. Por iso aparecen estes dibujos. Por iso aquí, neste modo, as virutas se acumulan nesta zona. Aquí o que estaría vibrando serían estas dúas partes da tapa onde non hai virutas, estarían movéndose. E esta zona central estaría completamente rígida. Podemos deducir que se queremos potenciar esta frecuencia que aparece neste modo, podemos colocar a barra na zona na que se acumulan as virutas, ¿no? Porque a zona que non se move, onde menos vibración está restando. Aquí, bueno, se ve que se puso un barrido de frecuencias e apareceron todos estes modos. Non se sabe realmente de que maneira funcionan os modos e de como le afectan a un instrumento. O que sí se sabe é que os instrumentos que de moita calidad, así, pues, violísticos, Stradivarius e así, que teñen fama de ser moi bons instrumentos, hai 3 ou 4 modos de vibración dos centos de modos que poden aparecer que son comuns os instrumentos con unha gran sonoridade. Entón, a veces os artesáns que utilizan esta técnica, cando están no taller, van escabichando na madeira, botan as virutas, fan un barrido de frecuencias, miran que dibujo aparece, según que apareza, pois, escarbas un pouco máis, escarbas un pouco menos, hasta conseguir que para unha frecuencia determinada aparezca un modo determinado. Aquí vemos, quise entregar un vídeo, pero bueno, non supe descargando, porque non supe. Aquí vemos outra vez os modos, ¿no? A 300 Hz, 366, 375, bueno, a distintos Hz vemos como vai cambiando, non é unha cousa aleatoria. Ademais é moi interesante de ver, igual vamos a que se vos interesa, bueno, poñades eso, modos de vibración, en internet enseguida aparece moita información, pero é moi curioso como ver como esparces esas virutas e pues un sonido e unha frecuencia determinada e elas se ordenan en función desa frecuencia. É unha cousa moi curiosa. Aquí, bueno, máis modos de vibración que aparecerían as distintas frecuencias. Herramientas de carpintería, básicamente. Pero estas son as máis específicas do meu tipo. Isto, por exemplo, é un domador de aros. Este aparello lo enchufamos, con el termostato, de temperatura, sirve para curvar, para dar as formas, para dar a forma de guitarra ou para dar esa forma de almendra, las distintas canciones que vistes por aquí. Un molde, ¿no? Entonces, a chapa se humedece, a chapa de madera se humedece un pouco de auga, vou acercando a esto cando está quente, con un sujeto con unha torniqueta, vou acercando e vou dando a forma que eu quero, que vou encaixando dentro deste molde. Vou levando o sitio, as torniquetas. Aquí le vai a un cabezal de aleto, acerco o cabezal de aleto, unha vez que teño a peza de madeira xustada a este perfil, boto de cola, unha que está encolada, vou desmontar, e teño unha caixa feita coa forma que os
pega. De modo que pode ter esta forma de guitarra, ou podría ser a forma que nos giramos. Vamos a facer un laúd, unha bandurria, pues con esa forma de mandíbula ou con cualquier cosa. A madeira, o que se dobla, pues, ten un pegamento natural que elimina da madeira, que a elimina como un cemento natural, que con calor e con agua se ablanda. En esa temperatura ambiente volve a quedar duro, entonces eso nos permite pues, doblar as madeiras. Non todas se comportan igual, por iso eu me centro no hace, porque a hora de facer un instrumento que vas a vender con un montón de cartos e que queres que funcione ben, pois eu que sei. No meu caso, os experimentos un pouco con gaseosa, porque as veces que utilicei, que me salín desas 3 ou 4 madeiras que domino, pois tuve problemas de alabeos, de torceduras ou de fendas. Entonces xa me decidí totalmente por utilizar arce, abeto e ébano, que son as que se leva utilizado na lutería clásica desde aí, pues desde Stradivarius e desde Amati, desde antes, desde aí 300 ou 400 anos. Que non é único, que despois eso, as guitarras as hai de Pausanto e de moitas cousas, pero eu me quedo con as madeiras. Isto é un calibre, que se ve para medir o espesor da tapa, entonces, claro, cando a tapa ten esta boca para poder chegar a calquer recoveco do instrumento que quería medir, que a tapa ou as esquinas que un calibre non podría medir, simplemente esa por aí dentro. Con este aparello podo medir aquí, podo medir por aquí, podo medir aquí, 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 podo tomar as medidas que necesito. Aquí teño, bueno, isto é un colocador de almas, me sirve para meterme por os oídos do instrumento, en vez de allá dentro, se me cae dentro podo pinchar con isto sacarlo para fora, ou se quero mover a alma ou algo, pues, con isto que ten estas pequenas bocas, podo meterme aí, tirar a alma, moverla, un colocador de almas. Este é de viola, pero que utilizan as todas. Isto é un calibre tamén para medir os espacios interiores, isto é tamén polo oído do instrumento, podo tirar de para arriba ou para baixo, e tomar unha medida da altura interior da caixa, que necesito para facer calquera. Esta pinza, tamén isto é unha pinza, moi útil porque se pode doblar así ou así, tamén a metes polo oído fino, e se che cae unha peza dentro do algo, podes recoller. Os cepillos utilizábamos, bueno, para cepillar o abeto, antes cando falei do rizo, este rizo, non sei se non se aprecie moi ben, pero esta fibra que nace así ondulada, que ya queda ese rizo tan bonito, realmente para traballar non é nada bo, porque claro, a fibra que vai a cepillas ben, pero a que está neste sentido está de punta é moi difícil de cepillar, sempre ten que levantarse, escorpillar ou algo. Entonces é moi importante que a coitela este moi afilada, que este cepillo só os pixades é de ángulo baixo, que é unha coitela moi inclinada, que é algo que favorece poder cepillar zonas enrevesadas, nudos e cousas así. Así que cepillos de ángulo baixo é moi ben afilados. Aquí teño estes outros cepillos de dedo, cepillos de pulgar. Se utilizan instrumentos que son sobre todo tapas escarbadas, tipo violín, ou ese das barras armónicas que estén aí talladas no propio instrumento, con este tipo de cepillos. Porque, claro, pues, empezas con un máis grande e rematas con un máis pequeniño. Permítense escarbar, facer cúpulas, formas dentro das tapas. Este outro, por exemplo, ten unha coitela aquí no frente, permite chegar a unha unienda do aro co fondo, permite chegar aí a esquina e rematar a cola ou rematar o que queres coa cuchilla. E, bueno, este é o molde que vos falei antes. Hai moitas maneiras de construir os moldes, pode ser interiores ou exteriores. Eu fago con un molde interior. Sobre isto monto as chapas, monto os cabezales, encolo todo e para mostrar o desmoldeo. Teño estas torniquetas que son tremendamente útiles. Faz simplemente con os talados, poderás mover, sempre están aquí fijas, entonces colocando o molde así sobre a mesa sin que a madeira me toque na mesa, nin se escarabille en ningún canto, nin nada. Está moi ben este sistema. Eu probarei todos, este é o que máis me gusta. Un molde interior e con este tipo de torniquetas. E aquí teño pues, os produtos que fago os barnices. Alguna vez teño utilizado laca nitro, poliuretano, bueno, un pouco de todo. Acabados o aceite. Finalmente me decantei por barnices naturales, que outra vez veñen da escola italiana de lutería, eso de aí 200-300 anos. Antes de haber petróleo, poliuretano e demais, os seres humanos buscaban a vida na naturaleza para conseguir produtos
darlle un acabado a madeira e que fora máis fermosa e durase máis tempo. Entón, temos cera natural de abella, que é o máis antigo que temos para proteger a madeira. Aquí esencia de trementina, goma laca, sandaraca, opal, todo son gomas. Esta laca é de origen animal, la fabrica un mosquito dentro da zona de Asia, de China e por aí. O resto de origen vegetal, son resinas e gomas que salen de árboles. A goma laca se diluye en alcohol, estas escamas que ahora son de cristal, cando as diluimos en alcohol lo que temos é un líquido, a goma laca completamente diluído. O aplicamos sobre a madeira, a volta se evapora e volve a quedarnos a goma laca esparcida, estirada sobre a madeira, dando un acabado así moi cristalino. Pero é quebradiza. Entonces, a goma laca sola con alcohol non é moi recomendable, porque tende a estralar e ao paso do tempo a parecer estralar. Entón, o que se lle botan son gomas naturales. As gomas danlle un punto de elasticidade. Hai tropecentas mil recetas, con un montón de gomas, un montón de resinas, incluso con clara de huevo, outro así. De todo, se te posa a investigar na construcción de violín, hai un montón. Como as balas armónicas, hai que experimentar, probar os barnices, hasta conseguir un que aquí, por todo modo de aplicar, pues che guste como queda e que topes o teu barniz. Cando elaboras os teus propios barnices, controlas todas as partes do proceso. Podes conseguir un máis gomoso, máis cristalino, máis transparencia, que vai un color. A mí me gusta hacer así. Despois, outra cousa que me gusta destes barnices é que van diluídos en alcohol, entonces son acabados reversibles. Podese, se algún día un instrumento necesitamos reparación, podese diluir con alcohol, podese retirar, mientras que un produto catalizado, na química, é moi complicado de facer. Algo que me facilitou que de instrumentos moi antigos chegaran aos nosos días foi a reversibilidade. Os artesanos de violín utilizaban colas naturales e barnices naturales porque esos violíns que hoxe en día valen 2 millóns de euros, 3 millóns de euros, 1000 euros, o que sea, que teñen 300 anos de antigüedade, deses 300 anos se repararon moitas veces. Se as colas non hubieran sido reversibles, os barnices non hubieran sido reversibles, o millón non chegaban hasta hoxe, pero al outro hubieran quedado un camino. O importante é que sean reversibles. E bueno, con esto das ferramentas e dos accesorios estos, a cada vez queredes preguntar algo? ¿No? Nadie pregunta nada. El molde, ¿tú o Sí, o molde foi por tamén, pero este o fixen en corte al agua. Fixen un diseño que mandé a unhas pedras dunha máquina que manda un chorro de agua a presión e me cortou as pedras. Sí, pero que quieres, pues lo diseña y... Sí, claro. Eso no vas a decir que compras un molde. No, claro. Bueno, no mundo da guitarra, sí. No mundo da guitarra hai tiendas especializadas en Europa, en Estados Unidos, que se venden como queiras. Guitarras semi-elaboradas, moldes, pero no mundo da cantora non. Te quería preguntar, ¿realmente qué función tiene esta pieza que se llama en nuestros instrumentos? ¿Cuál? Que función ten? Pois a primeira é estrutural. Se non hai alma, a tapa, imagínate, coa tensión das cordas, unhas cordas de tensión media pois poden levar uns 7 kg de presión, 5, 6, 7 kg de presión. Un violín 4 cordas con 7 kg cada corda, ou unha zanfona pois, que leva mellor 3 cantoras, 2 bordóns, sabes? Son un montón de kilos realmente, costes humanos son un montón de kilos. O principal da alma é estrutural, non permitir que a ponte fundiría a tapa hacia baixo completamente. Tenía moitos problemas de desaxustes. E despois transmisión de sonido, vai justamente debaixo da ponte, a vibración se genera nas cordas, entra pola ponte, penetra na alma e a alma está comunicando o fondo coa tapa. Hai que esa vibración chegue a tapa e se transmita tamén ao fondo. Se tocas o instrumento, se palmas o instrumento na zona da alma, verás que está vibrando un montón. Estructural é transmitir o movimiento, transmitir a vibración. Despois, co colocador de almas, tía podes mover. Según a posición que teña, vai a potenciar máis unhas frecuencias ou outras. Podes xogar co calibre da alma, podes xogar coa dureza do material da alma, coa posición. Pero unha peza fundamental. Algo máis? Diferencia en as rodas, Teresa. Vale, todos. Aquí trouxe a min, bueno, me puse a experimentar aí con distintos materiales nas rodas da zanfona. Bueno, dan distintos sonidos. Eu, a verdade, xa non utilizo madeira para a roda. Utilizo ese material blanco que vedes por aí, que é unha especie de cerámica,
composite moderno destos de última generación que é unha mezcla de cerámica con epoxi e con resinas acrílicas. Podese taladrar, podese tornear, pero fixen moitos experimentos con de todo, con polipenco, con delrin, con poliamida, con distintos tipos de madeira, con buxo, con arce, e ao final o mellor resultado me dou foi esa cerámica, biocerámica medio sintética. Bueno, me gusta porque respecto a madeira é moito máis estable, a veces nas rodas de madeira aparecen pequenas imperfeccións que cando estás girando a roda se reflejan despois do sonido, de vez en cando hai que levar a su artesán e darle un pequeno rectificado como nos primeiros anos para conseguir que sean completamente estables. Coas rodas sintéticas non pasa eso, son materiales inertes o acabado superficial queda perfectamente plano e perfectamente estable durante moito tempo. Eu, polo menos, a miña experiencia é que nas rodas de madeira sempre hai que dar algún axuste, sempre acaba aparecendo alguna chepiña ou alguna cousa, ese material sintético non me deu problemas. Por iso a roda sintética. Que dixeche? Cerámica biosintética. Perdón? Que dixeche? Cerámica biosintética. No, biosintética non, cerámica é un Cerámica. composite, unha mezcla de epoxi con polvillo de cerámica. Para solo o canto ou solo o canto? Solo é un ano, sí, porque é un material moi pesado. Se fixera a roda inteira pesaría un quintal. Pesa un montón, por iso ese recurso de facer un aro. E o interior é DM, pintado de negro. E como faz para poñelo aquí alrededor? Como fago para? Para poñelo alrededor? Iso é un bloque cuadrado, o taladro, corto o interior dunha caladora, o monto no torno nun útil que teño, o torneo interior, e cando teño asustado interior, e caixo esa peza de DM. Vai pegado tamén cun composite de 2 componentes, destos, cun pegamento de epoxis. Unha vez que está montado ese aro blanco sobre o DM, volvo a meter a roda no torno, e o tengo exterior. E pois a con lixas moi finas hasta facer o acabado. Dá bastante cholo facer. ¿Y esta de hacer? Eso é de outro material que probei tamén para rebaixar peso, porque era moi pesado. Como simplemente era unha prueba, é máis laborioso facer un aro e montarlo sobre un postizo que facer un tocho inteiro. Entón, as primeiras pruebas hago un tocho inteiro. Pois, se me gusta como sonan, pois intento mellorarlas, pois, rebaixando peso ou o que necesitamos. Que a roda está completamente seca, non sonaría. Necesitamos resina, que lle dá un toque adherente, outra vez un pegamento natural. ¿Qué tal ambiente ese material de la resina? Bien, muy bien. Estas cordas de aquí son las cantoras. Son las cantoras, son sempre unha melodía. Podemos comparar o punteiro da gaita. Por tanto, usando as teclas, acordas a un sitio da corda e acordas a melodía. Aquí temos, estas de aquí, son os botóns, van un baixo pedal, sonan. Non modulan, sempre dan a mesma nota. Son como este modelo, as zamponas que vemos falando, son da zampona galega, da zampona de cebo, e o tradicional é que teña 3 cantoras e 2 botóns. Son instrumentos como unha gaita, para tocar unha tonalidade. Normalmente do ou sol, ou se queres, do sol como instrumento. Estes modelos máis modernos teñen chaves que nos permiten este botón subir de do a re, ou aquí de sol a la, que te permiten tocar máis tonalidades. Non moitas tonalidades, pero é un pouco máis dinámico para eso. Despois incluyen unha corda, esta corda, que se chama o can. É un pequeno martillo que golpea sobre a tapa e produce unha percusión. A zampona está repartida por toda Europa, en Francia con nome de Villararrugo, en Italia con nome de Gironda, en Alemania con nome de Gelayer, no norte de Europa, Suecia, Noruega se chama Vesvilla, pero sempre un cordófono cordazotada por unha roda. En todos esos lugares ten o can, ten a corda rítmica. Non por sitio que non a ten aquí na Península Ibérica. Hai que pensar que é unha intrusión, tocar con can, non me gusta. Eu gosto de tocar con can, Podes facer ritmos e acompañarte con ritmo a ver que compras. Outra cousa tamén destes novos modelos é todas estas rodillas e todas estas cousas que teñen por aquí, que nos permite, por exemplo, isto se pode girar, te permite achegar ou baixar o botón da roda, porque podes controlar o volumen. Aquí podes subir ou baixar con
estas rodas pode subir ou baixar a altura das cordas sobre a ponte. Por exemplo, un día como hoxe, tantas pezas de madeira como ten, con que se contraian unha décima cada peza, son 400 pezas, son 400 décimas. Se contrae máis unha décima cada peza, o sea, os desajustes que se producen co calor e con humedad, unha vez que estás metido no verano non pasa nada, pero sobre todo no cambio de estación, cando empeza o verano, cando empeza o inverno. Unha verdadera locura. Sempre ando o zamponista aí, metendo papeliños, peleando co algodón, bueno, non te libras de todo, pero estes pequenos gadgets minimizan os efectos do calor e da humedad, porque podes regular fácilmente. Creo que nada máis. Isto non afecta a vibración, A transmisión do sonido, sí, claro, afecta, todo afecta. Pero si tens que escoller, si queres ter unha rodiña aquí, que te afecta un pouco a transmisión do sonido, porque despois de se meter aquí tamén unha manta de papeles, a veces, que tamén se afecta, sabes? Este modelo, por exemplo, non leva cordas de tripa, as cordas son de viola, os bodóns son as cordas de violonchelo. De todos modos, creo que máis non ten que afectar ao sonido é a tapa armónica, o material e o barraje da tapa armónica, eso é fundamental. Os americanos, que son así moi técnicos, non na zanfona, pero si na guitarra, teñen todo eso moi estudiado. Entón, para eles, máis que os estudios así científicos que se fixeron sobre os instrumentos, máis que a geometría, máis que o volumen, o que buscan é unha relación da flexibilidade que ten a tapa. Entón, teñen un aparato que lle mete unha carga de peso en un punto determinado, por exemplo, no caso das guitarras na ponte, e sí que saben que con 5 kilos de peso a tapa se deforma 3 milímetros, por exemplo. Non sei se son 5 kilos, se son 5 milímetros, pero, por exemplo, ¿no? Unha cantidad de carga se deforma X, e saben que eso vai a más. Se te pasas desa cantidad de carga, ou se deixas demasiado rígido, demasiado blanda, é o que máis afecta sobre o timbre do instrumento. Hai xente que dice que un artesán fai dous instrumentos con dous barrajes completamente distintos, pero sempre son similares. En cambio, dous artesáns diferentes fan o mismo instrumento exactamente con os mesmos barrajes que sonan moito máis diferentes, porque despois a hora de traballar, cando estás aí co cepilliño, tocando a tapa, palpándoa, un pouco teu instinto che dice a dureza, non metes a máquina dos americanos, non miras os kilos, pero sí que a escoitas, a la veas un pouco con ela. Entonces, dicen que eso pasa así, que un artesán ainda que faga dos barrajes moi diferentes, pero pode conseguir un sonido moi similar. O práctica